Nos ollos dos maiores e tamén nos dos pequenos notas a ilusión por compartir unha mañana que uns aprenden dos outros. Os nenos que durante este Nadal están a participar no campamento urbano de Vila García encargáronse de levar os ingredientes ata a residencia Divina Pastora. Coa sabedoría e bo facer dos anciáns, elaboraron larpeiradas moi propias destas datas. Un árbol de Navidad con crema verde. Nesta actividade interxeracional, os nenos e nenas aprenden a ser solidarios. A cambio, os maiores agasallan alumiños e palabras bonitas. Éramos moi guapas, que estaban moi alegres de que viñéramos. Contannos os pequenos que a súa visita supón para os anciáns un auténtico revulsivo. De feito, despois de pasar unha maña xuntos, os maiores séntense Felices, contentos. e os propios maiores confirman o que din os rapaces. Para eles, poder estar cos nenos é un dos mellores agasallos deste Nadal. Mucha alegría, mucha alegría. Es que como si volviera a nacer, como si volvieras a nacer. É unha alegría moi grande. Hace tanto tiempo que non vemos a los niños e estamos encantados. Este é o segundo ano que os rapaces do campamento urbano organizan esta visita aos maiores da Divina Pastora. Polo resultado, de seguro que non a ser o último.